Había tempo xa que non pisaba area. Este luns, como prometera, veu Pati a Coruña. Toda a tarde con ela fuxindo no seu Porsche vermello cara a Caión e a praia de Baldaio. Coches aparcados aquí e aló que debían ter algo que ocultar. Que ben se sinte un cando non teme nada. Baixamos e paseamos pola praia, desafiando o vento xélido do norte. Había tempo xa que non pisaba area. Xa podo escoitar claramente o mar, o fungar dos motores da cidade e as palabras do mundo, esas palabras nidias que marmurian a un tempo alrededor de min. Día de repouso, meditación, de sono e soños. E cando cae a tarde, sigo coa transcripción da Carta ao Pacífico. Outro mar, outros ollos, outros ollos. Debería rematar este caderno cunha pinga de sangue da que me quitaron hoxe 2 veces. Non eras un poeta maldito de sangue e semen e todo iso? Pois disfruta.